Eu comecei con esta afición por recoller os nomes das pedras cando traballaba en campo para o proxecto Toponimia de Galicia. Traballei en concellos do sueste ourensán, con informantes que eran pastores e cos que tiña que ir polas serras para situar os nomes. E eles íanme falando dos nomes que lle tiñan as pedras. Seguín investigando por Galicia, por toda Galicia, e fume dando conta, pois, que había todo tipo de motivacións detrás do nome de cada pedra. Pois as fontes son, por un lado, as bases de datos do proxecto Toponimia de Galicia, por outro lado, calquera libro ou calquera monografía donde se fala de toponimia, donde se fala de etnografía, donde poden aparecer, pois, ritos, lendas arredor de determinadas pedras. E despois, pois, a miña propia curiosidade, as excursións que fago por aí por as aldeas, preguntando donde se hai pedras con nomes, se hai pedras que teñan lendas. O que estudo é o nome, en función do nome busco o porqué dese nome. Entonces, iso dáme 24 motivacións ou temáticas distintas nas que vou encasillando, pois, cada nome de pedra. As temáticas son moitas, a clasificación semántica é ampla. Principalmente hai un amplo grupo que o nome se debe á forma, ao aspecto da pedra, á constitución. Sería unha mágoa que todos estes nomes das pedras se perdesen, que non se recuperen, igual que toda a toponimia en xeral, non? Os nomes das pedras máis, porque fálanos, as pedras falan, as pedras dinnos, pois, os ritos culturais e os ritos ancestrais que existían desde antigo, que xa herdamos dos celtas, e que despois foron cristianizados, pero estannos falando sempre dos nosos antepasados. Eu creo que a través dos nomes das pedras, como da toponimia en xeral, descubrimos unha vida do pasado que moita xente non coñecemos hoxe en día. Ben falado. Sí, señor. Cando botamos bágoas estamos... Chorando, chorando. A cabeza, os pés ou os brazos forman parte del. Corpo. Ves como sabes? Unha lingua é unha cousa moi seria, pero moi feliz. Cando unha cousa tan prosaica como as pedras que hai ciscadas polos montes teñen nomes tan ben pensados e tan suxerentes, un non sabe que admirar máis. Se a intelixencia e a constancia do investigador que vai por toda Galicia recollendo os nomes das pedras e as lendas que teñen, ou se admirar a perspicacia dos devanceiros que observando a feitura da pedra lle encontraron un nome tan acaído e tan ben pensado, ou se admirar a fartura dunha lingua que para cada cousa, por prosaica que sexa, tenlle un nome específico. Calquera unha destas tres posibilidades é motivo de satisfacción. E é que unha lingua é unha cousa moi seria, pero moi feliz. Abur.